Allahu Akbar. Allahu Akbar. Non perdas de vista as reliquias. Señor Bispo, canto tempo sen que nos honre coa súa presenza. 2 anos xa, Frei Pedro, non sabe o traballo que dá ser bispo. Como van as cousas por aquí? Seguen as obras na igrexa? Falta de cartos, señor Bispo. Se vostede puidese axudarnos... Mais, ben que me gustaría, Frei Pedro, pero as rendas vánseme todas na miña igrexa. Xa tedes pintor pros muros? Sí, chegamos a un bo acordo co que pintou a igrexa de Caldas. Pois rompedo o acordo. É home do conde de Lamas, non quero un dos seus rondando polo mosteiro durante meses. Que levades no relicario? Un anaco da Santa Cruz. Moi sonadora. Con todos os anacos da Santa Cruz que saen de Xerusalén, faríase un barco. E como van as obras do claustro? Pois vexo que non adianta moito. Este mosteiro podería ser un bon negocio se cobrásemos as rendas que nos deben os labregos. Ai, se fose tan doado. Tamén eu reclamo as rendas que se me deben e non me podo descuidar un día. Agora teño o gremio de zapateiros chorando para que lles perdoe o deste ano. Max, teco. Señor Bispo. Menos formalidades. Va, veña. Foi boa viaxe. Cansa, pero trouxen o que fora a buscar. As reliquias de San Timoteo. As mesmas. Espero que nos permita veneralas mentres vostede este aquí. Deixarásme en paz se te digo que sí. Levamos moitas horas viaxando, estou que morro co sede. Señor Bispo, hai moito tempo que o deixo. Seguro, pois eu teño a sensación de que non paras de pedirme cousas toda a semana. Por certo, este ferro, meu anxo da garda. Seguro que precisa máis dun. Pero será posible? Sempre teño que estar en pendente de todo. A ver, haxa paz. Que pasou agora? As troitas afumadas. Desapareceronme dúas. Antes de ningunha outra cousa, querido Ahmad, preciso un bo vaso de viño. Non me extrañaría nada que Ferro soubese xa algo acerca das troitas. Sen agua. Veña, Ferro, se sabes algo, contao. Pero que vai saber el, se acaba de poñer o pé no mosteiro? Eu preguntaríalle aos nenos. Os oblatos. Pois non vou decir eu que me extrañe. Acusa vostede sen probas, señor Ferro. As troitas están ao alcance da man de calquera adulto. E parece que o ladrón subiu a un tallo para collelas. Por qué? Porque o ladrón era baixiño, como un neno. E non saberá tamén que neno foi. Veña, non me fagades perder o tempo con enredos domésticos, que estou que morro de sono.